seguimos infrarrepresentadas en todos os eidos. Na economía, na cultura, na política, na empresa, na ciencia, na innovación. E queremos decir que ata aquí chegamos, que nos exiximos ocupar a metade de todo. Eso significa que os nosos compañeiros de vida, os homes, teñen que renunciar aos seus privilexios para que nos podamos ocupar o 50% de todas as actividades humanas. E iso é o que quere significar o noso cartel. O feminismo este ano ten decidido solicitar, ben alto e ben claro, a abolición da prostitución. Aí é onde imos a estar a Deputación de Pontevedra, así que máis paridade, máis igualdade, en frente do sistema prostitucional e dos ventres de alugueiro, e tamén hoxe sería intolerable que eu non me acordara das mulleres ucranianas. As mulleres ucranianas as vemos todos os días que fuxen coas súas fillas e os fillos, coas persoas maiores, abandonando a súa vida, abandonando o seu fogar, elevando de novo a carga da vida sobre as súas espaldas.